algunha das miñas comidas. Olvideime de fotografiar todas as comidas onde comí legumes. Pero bueno, olvideime, perdón. O prato de Harvard dicíanos que a mitad do noso prato tiña que estar composto por verduras e por froita. Un cuarto deixaba para proteínas e outro cuarto para cereais, principalmente integrais. O primeiro prato que vos traigo, pois é unha ensalada de espinacas con tomates cherry, un salteado de champis e unha cabaza cocida ao vapor, acompañado de polo, pan integral. E o segundo prato, como vedes a presentación foi desmellorando, son espinacas salteadas con cebola e uns oviños escachados na propia tixola. O terceiro prato que vos mostro, un caldo de xudías e de cenoria, unha ensalada de pepino e millo e arroz con polo e curry. Boísimo, encantan as especies, é o que lle dá sabor á vida. Unha ensalada de leituga, cebola, así unha mixta normal, uns poucos guisantes salteados con toque de xamón, e pataca e bacallau ao forno. E o último prato, que foi o de onte ao mediodía, pois un wok de verduras acompañado dunhas sardiñas á brasa e pan integral. Onte o postre foi unha laranxa na comida. Pero o resto da semana, ameixas, frambuesa e amorodos. Froita de temporada sempre. Como vedes, sobre todo cando temos verdura na casa e está de temporada, é moi difícil non repetir platos, pero aínda que a nosa comida debe ser variada, debemos intentar, non? O fundamental é ter unha dieta abundante en produtos vegetais, eliminar os ultraprocesados da nosa dieta, e así estes son os piares básicos para construir unha dieta saudable. A semana que ven, teño pensado facer un día hamburguesa de lentellas, a ver se o comparto con vos. Un abrazo. Que desfeita.